Bos días a todos e a todas, estamos aquí outra vez, The Young Project. Unha vez máis, Raúl e Tito. Que tal, Tito, como estás? Muy bien, buenas. Bueno, para empezar, vamos a falar da situación económica. Tito, como crees que afecta a situación económica ao cumprimento de dereitos como a vivenda, o emprego ou a educación? Yo creo que sí, y mucho más de lo que a veces pensamos. En teoría todos tenemos los mismos derechos, pero en la práctica la situación económica puede marcar grandes diferencias. Por ejemplo, el derecho a la vivienda existe para todos, pero actualmente muchos jóvenes tienen dificultades para independizarse porque los alquileres son muy altos. Bueno, y los salarios también no siempre son lo suficientes. Lo mismo ocurre con el empleo. Aunque todos tenemos derecho a trabajar, no todo el mundo tiene las mismas oportunidades para encontrar un trabajo. En cuanto a la educación, aunque sea gratuita, en muchos niveles todavía existen gastos como material escolar, transporte o estudios superiores. Eh, por eso considero que la economía influye directamente en la forma de las personas. Pueden ejercer, bueno, en la forma de las personas que pueden ejercer sus derechos. ¿Y tú qué opinas, Raúl? Pois, a verdade é que penso que a situación económica influe moito no acceso real a certos dereitos. Aínda que en teoría todas as persoas teñamos os mesmos dereitos, non todas poden desfrutar da mesma maneira. Por exemplo, moitas familias teñen dificultades para pagar un alquiler ou unha hipoteca, o que fai que o dereito á vivenda non sexa sempre fácil de cumprir. Pero claro, hai outras que non teñen os medios para acceder a comprar un alquiler, pois teñen que pedir préstamos. Logo, no ámbito laboral tamén se nota moito. Hai persoas que, por necesidade económica, aceptan traballos precarios ou con malas condicións porque non teñen outra opción. Ademais, hai persoas que teñen máis recursos e poden acceder a mellores postos que outras. Xa na educación ocorre algo parecido. Aínda que existan axudas á educación pública, non todas as familias poden permitirse clases particulares, ordenadores ou estudos universitarios. Por iso, creo que a economía pode crear desigualdades importantes e que os gobernos deberían traballar para reducir estas diferenzas. Tito, como influen os prexuicios sociais no acceso a dereitos? Pues la verdad que pueden afectar mucho a la vida de las personas, porque hacen algunas que sean juzgadas antes de ser. Raúl, ¿a ti qué opinas? Pois nada, eu penso que os prexuicios sociais afectan moito, xa que poden provocar discriminación e desigualdade. Moitas veces as persoas son tratadas de forma diferente pola súa apariencia, a súa orixe, o seu xénero ou a súa orientación sexual, e isto pode limitar as súas oportunidades. Ademais, os prexuizos poden influir incluso en que nos decatemos. Moitas ideas discriminatorias están moi normalizadas, por iso é importante fomentar a educación en valores como o respeto, a empatía e a igualdade dende pequenos. Só así poderemos construir unha sociedade máis xusta e con menos discriminación. Pasando á seguinte pregunta, Tito, pensas que os gobernos respectan sempre os dereitos humanos? Pienso que no siempre. Los gobiernos tienen la responsabilidad de proteger y garantizar los derechos humanos, pero eso significa pero eso no significa que lo hagan perfectamente en todas las situaciones. A veces existen decisiones políticas que pueden afectar a ciertos derechos o situaciones en algunos colectivos que no reciben la protección que deberían. ¿Y tú qué opinas, Raúl? Eu penso que non. Creo que non sempre os respetan completamente. Aínda que moitos gobernos defendan os dereitos humanos e teñan leis para protexelos, ás veces existen situacións nas que algúns dereitos non se garanten como deberían. Ás veces isto ocorre por decisións políticas, conflitos sociais ou intereses económicos. Tamén hai países onde a liberdade de expresión ou o dereito a manifestarse están máis limitados. Mesmo en países democráticos poden existir desigualdades ou problemas que afectan a determinados colectivos. Por iso penso que é importante que existan organizacións internacionais e cidadáns comprometidos que vixíen o cumprimento dos dereitos humanos, a participación da sociedade e a información son fundamentais para evitar abusos e mellorar a protección dos dereitos. Tito, pensas que os dereitos que temos hoxe están garantidos no futuro? Yo diría que no están garantizados al 100%. Muchas veces pensamos que los derechos que tenemos actualmente siempre van a estar ahí, pero la historia demuestra que los avances sociales requieren un esfuerzo constante para mantenerse. ¿Y tú, Raúl? Eu penso que non están totalmente garantidos. Os dereitos poden avanzar, pero tamén poden verse afectados se a sociedade deixe de defendelos. Moitas liberdades e dereitos que hoxe temos foron conseguidos grazas ao esforzo e á loita de moitas persoas durante anos. Ademais, o mundo cambia constantemente e aparecen novos problemas relacionados coa tecnoloxía, as redes sociais, as guerras ou as crises económicas.
todo isto pode influir na forma en que se protexen os dereitos humanos. Por iso penso que é moi importante que as novas xeracións coñezan os seus dereitos e participen activamente na sociedade. Defender os seus dereitos humanos non é só tarefa dos gobernos, senón tamén de todas as persoas. E, bueno, como conclusión para pechar o podcast, unha pequena reflexión que vos fago é que os dereitos humanos forman parte da nosa vida diaria e son fundamentais para vivir nunha sociedade xusta. Aínda que moitas veces os damos por feitos, aínda existen desigualdades, discriminacións e situacións que poñen algúns dereitos en risco. Por iso é importante coñecelos, respetalos e defendelos entre todos, para construir un futuro con máis igualdade, liberdade e oportunidades para todas as persoas. E ata aquí o podcast de hoxe, un placer estar contigo, Tito, como sempre. Igualmente. Un abrazo a todos.